O BNG insta a Xunta a potenciar a planta de tratamento de residuos de Serbia. O partido mantivo esta mañá unha reunión co comité de empresa na que se propuxo a creación dunha mesa de traballo entre empregados, Mancomunidade e Xunta de Galicia. Hai pouco máis de 22 anos que a planta de xestión de residuos de Serbia botaba a andar como un modelo punteiro de tratamento de lixo. Un proxecto que semellaba revolucionario o sector e que agora pode estar afrontando os seus últimos tempos. Unha situación que non está a pasar inadvertida para o BNG, especialmente para a sección de Muros Noia, que mantivo hoxe unha reunión co comité de empresa. Son preto de 130 persoas as que traballan en Serbia e que buscan agora unha alternativa para evitar o peche. Para tratar de botar unha man para que a planta de Lousame consiga un plano de viabilidade. Para iso é importante que conformamos unha mesa de traballo das tres partes, a Mancomunidade, a Xunta e o Comité de Empresa. Non? Entendemos que temos moitas cousas que aportar e queremos que a planta de Lousame, que ten un potencial enorme, non só xeográfico, senón volva a ser a planta que foi no seu día, non? Que foi a que liderou a reciclaxe en Galicia. Se traballamos todos xuntos podemos volver a conseguir. Estamos rondando os 130, 140 traballadores e hai uns postos de traballo que hai que adaptar á nova normativa, podense readaptar eses postos de traballo para conformar esa nova lei de residuos. Afirma o presidente do comité de empresa que todas as administracións posibles deben intervir para garantir a actividade en Serbia. Estamos moitos anos alertando desta situación se iba a dar, non só na crisis económica, sino de xestión. Entonces, pois claro, vemos que a Mancomunidade non ten unha estrutura sólida, que é unha das demandas que nin orgánica, nin técnica, que se demandaba tamén. Entonces, queremos que tanto as administracións, tanto a Xunta de Galicia como a Diputación, como incluso o Ministerio de Transición Ecolóxica, apoien para que vayamos nunha mesma dirección e podamos ter un plano de viabilidade, unha viabilidade e un futuro para esta planta. A reunión desta mañá foi positiva para o BNG. Dende o partido ven un comité de empresa con vontade de recuperar a planta, polo que exixen a creación dunha mesa de traballo entre representantes da Mancomunidade de Serra do Barbanza, Comité de Empresa e Xunta de Galicia. Moi positiva no senso de que vemos un cadro de persoal que ten moi claro que é unha planta que pode ter futuro se hai vontade, que é o que vimos defendendo desde o BNG nos últimos días. Desde o noso punto de vista, hai que facer esa mesa tripartita, no? Esa mesa que defende o comité de empresa, que sería pois unha representación da Mancomunidade e das forzas políticas que estamos ali representadas, unha representación por parte do Goberno galego e unha representación por parte do Comité de Empresa, que é, sen dúbida, quen mellor coñece a planta e as súas potencialidades. Ricardo Suárez apunta ademais ao potencial da planta de Serbia, xa que posúe permisos medioambientais que permiten o fraccionamento do lixo. Sabemos que cada vez no modelo de reciclaxe ao que avanza non só a nivel estatal, senón a nivel comunitario, cada vez de máis fraccións, hai moitas fraccións como poden ser a roupa, como pode ser o aceite, como pode ser os escombros. Hai unha amalgama de fraccións de reciclaxe que poderían ser aproveitadas por unha planta que, lembremos, xa ten os permisos medioambientais para exercer esta actividade. Os nacionalistas pretenden con isto revitalizar a xestión de residuos no Barbanza. Xa houbo quen quixo poñer o epitafio ao nicho, digamos, da Mancomunidade. Bueno, pois nós estamos xustamente no lado contrario. Nós pensamos que non é momento de epitafios nin de lamentacións, sino que é xustamente un punto de inflexión para que quen non fixo absolutamente nada e o que tiña que facer a toda agora comece a facelo. En primeiro lugar, a propia Mancomunidade, que durante anos amosou, desde a súa presidencia, desde as súas sucesivas presidencias, amosaron un desleixo absoluto con este proxecto. Aínda que Sogama e a Xunta queren pechar a planta de Serbia, segundo afirman dende o BNG, os nacionalistas aseguran que se enfrontan a problemas que deben resolverse o antes posible. É verdade que tanto Sogama como a propia Xunta de Galiza queren, supoñemos, aproveitar esta situación para poñer o candado á planta de Serbia. Nós, sin embargo, entendemos que este é o momento de que se sente o propio Comité de Empresa, a propia Mancomunidade e o resto de administracións, nomeadamente a Xunta de Galiza, para que busquen un futuro o máis axilmente posible, porque é verdad que
hai cuestións que resolver que non se poden resolver dentro de 10 anos, que se teñen que ir resolvendo xa con certa axilidade e, polo tanto, que a Xunta de Galicia amose o que precisamente nunca amosou,